Que é a cor do ceo, van os versos pro inverno, é a serra que o ceo se enleva, é o ceo que baixa, é a nebra ou a brétema dourada. Non sei en que garda a terra que agarda a alma. Eu ben sei en que é certa a seguranza, eu non sei se é certa a seguranza. E li, onde o ollar vai e vén un xeito, hai algo certo. Vén o sopro de niño, o ollar primeiro, que aínda a volver teimar a teima, por onde me veo esta certeza, e na volver perder, que volver é. Non estás e nin casa, nin pais, nin chegar e chegar. Cor non está, ponte, xunto a noite, cavar en cova, dor abonda, dor deita, son alma feia. Neva venta e fai fumes, ves a xente tralo lume, e axóngase toda en cor o cariño do Ramón. Fora riba do lousado, óllase por un furado, nevada en copo tendido e logo entretecido. Allea souto pechou, ía canto nin nin seguido, allea aire selou, a auga clara corrido. Namorado tiña cousas, cousas que auga sabía. Prados da Veiga do Xar, de Tilo e da Reboleira, onde se avista o real e a xente que vén da feira. Iba eu polos camiños, ora cantaba ou xurdiaba, de cando en cando paraba a verexar os esquiños. Todas as tardes traguía gargantillas de morodos e arandos que eu collía, en chegar comíos todos. Aranás encadeados, é xa hora de que sellas, terra patria dos teus, dos que gardaron a fala, en que máis se dixo adeus, e seña dona de ti, e señora de falar, señora de decidir e dona de soñar. Vai polo monte o camiño, outeando como un loco, polos caborcos do val e as poxas do Taramonco. Cruza solo a serra toda, sin levar outra compaña que a gran presencia do ceo sobre o silencio de Braña. Eu non sei cara onde vai mentre lo quedo mirando, solo sei que alí se cumpre o soño que estou soñando. Dar as gracias sobre todo a eles, a todos eles, porque tía Serafín. Sempre, sempre que pedimos a algún rapaz ou rapaza do noso instituto que faga algunha actividade chovendo, que diríamos como di, no? No Boneira, chove pra que eu soñe, e nós xa estábamos dicindo, alá vai a historia, non? Bueno, pois eles sempre se presentan. Deixan sin estar nos recreos o seu tempo de lecer, que todos sabemos o que nos gusta, porque a nós tamén, que somos maiores, imaxinádevos a eles. Deixan os recreos sin ir aos recreos, van a ensayar, veñen a escoitar. Serafín onte perdeu hasta unha clase de francés. Fixo ese sacrificio, Serafín, para poder ensayar. El dixo que lle costaba moito, pero bueno, por vir aquí hasta ese sacrificio.